onde tivo lugar no Conservatorio de Ribeira a primeira audición de Primavera, cos alumnos de grao elemental. Onte tivo lugar no Conservatorio Municipal de Ribeira a primeira das audicións de primavera que pon remate ao segundo trimestre do curso. Alumnos e alumnas que cursan o grao elemental atuaron para un salón de actos que se atopaba teigado de pais, nais e compañeiros. Puideronse escoitar obras e temas populares e tradicionais, así como outras obras de autores como Telemann, Beethoven ou Brahms. Hoxe foi o turno para algúns estudantes que cursan o grao profesional tamén no Salón de Actos do Conservatorio. Logo desta audición que pecha o segundo trimestre, en a que se puido escoitar música de Bach, Mozart e Tchaikovsky, entre outros, entregaránse os correspondentes boletins de cualificacións.